Neste exercicio todas as preguntas son sobre ácido sulfúrico e, por tanto, interesante coñecer como é a estructura desta molécula de ácido sulfúrico. O ácido sulfúrico está formado por 2 átomos de hidróxeno, por un átomo de xofre e por 4 átomos de oxígeno. Esta é a estructura que vai a presentar o ácido sulfúrico. Unha vez que temos isto, antes de poñernos a facer operacións, o hidróxeno pesa unha uma, polo tanto, como temos 2, o total serán 2 sumas coas que contribúen á molécula de ácido sulfúrico. O xofre ten unha masa de 32, e como só hai un xofre, pois teremos 32 sumas de xofre. E por último, como temos 4 oxígenos e cada un dos oxígenos ten unha masa de 16 sumas, teremos 64 umas en total. Isto nos vai a permitir calcular a masa molecular do ácido sulfúrico. A masa molecular do ácido sulfúrico calcularase sumando cada unha destas masas coas que contribúen aos elementos. Así, para calcular esta masa, sumaremos as 2 sumas dos 2 átomos de hidróxeno, as 32 sumas do átomo de xofre e os 64 umas dos 4 átomos de oxígeno. Para responder á pregunta de masa molar de ácido sulfúrico, o que me está preguntando é cal é a masa dun mol de ácido sulfúrico. Temos que recordar que era o mol e temos que saber que un mol estaba constituído por 6,022 por 10 a la 23 partículas. Dado que se trata de ácido sulfúrico, estamos falando de 6,022 por 10 a la 23 moléculas de ácido sulfúrico. Pero cal é a masa dun mol de ácido sulfúrico? Para iso temos que fixarnos no valor de a masa molecular, que son 98. Bueno, pois o mol de ácido sulfúrico pesará exactamente 98, pero expresados en gramos. Polo tanto, un mol de ácido sulfúrico terá de masa 98 gramos. Polo tanto, a masa molar de ácido sulfúrico serán 98 gramos mol, que é como se expresan as masas molares. Con toda esta información, imos a tratar de contestar a pregunta. Temos 300 gramos e quero saber moles de ácido sulfúrico que hai en eses 300 gramos, número de moles de átomos de hidróxeno, moles de átomos de xofre, moles de átomos de oxígeno. Todo isto realmente poderíamos calculalo no mesmo pack, vale? Entonces vou a explicar como calcularíamos os moles de ácido sulfúrico e unha vez que coñezamos os moles de ácido sulfúrico, como podería calcular os moles de cada uno destes elementos que constituían a molécula de ácido sulfúrico. Os cálculos poderán facerse a través de factores de conversión, que son os videotutoriais que xa vos enviei anteriormente, pero que tamén o poderíamos facer a través de reglas de 3. Eu este exercicio resolverei sempre con reglas de 3 para que vexades outra metodoloxía para resolver estes exercicios e escollades cal é o que mellor entendedes. Para responder á primeira pregunta de moles de ácido sulfúrico, eu sei que un mol de ácido sulfúrico ten de masa 98 gramos, posto que é o que me decía a masa molar. Polo tanto, 300 gramos de ácido sulfúrico serán X moles. Fago esta regla de 3 e xa sei que a cantidade de mol de ácido sulfúrico será 300 dividido entre 98 e me dá 3,06 moles de ácido sulfúrico. Esos son os moles que teño en 300 gramos. Xa teño os moles de ácido sulfúrico que había en 300 gramos e eu agora quero saber os moles de hidróxeno que hai en eses 300 gramos, é dicir, os moles de hidróxeno que hai en eses 3,06 moles de ácido sulfúrico, os moles de xofre que hai en eses 3,06 moles de ácido sulfúrico e os moles de oxígeno que hai en eses 3,06 moles de ácido sulfúrico. Para calcular isto, vou a facer unha referencia ao que ocurría cas moléculas e trasladar o que ocurría ás moléculas ao que ocurre a un mol. Eu sei que unha molécula de ácido sulfúrico ten 2 átomos de hidróxeno, un átomo de xofre e 4 átomos de oxígeno. E un mol de ácido sulfúrico, que cantidade de cada un destes átomos haberá? Parece lóxico pensar que un mol de ácido sulfúrico que contén 6,022 por 10 a la 23 moléculas de ácido sulfúrico terá el doble de moles de hidróxeno, 4 veces máis de moles de oxígeno e a mesma cantidad molar de xofre. Que quere dicir isto? Que eu podo facer exactamente o mesmo que fixen cada molécula e expresalo en forma de moles.
Así eu sei que por cada mol de moléculas de ácido sulfúrico, que son 6,022 por 10 a la 23 moléculas, teño 2 moles de átomos de hidróxeno, es decir, 2 por 6,022 por 10 a la 23 átomos de hidróxeno, teño un mol de átomos de xofre, é dicir, 6,022 por 10 a la 23 átomos de xofre, e 4 moles de átomos de oxígeno, é dicir, 4 por 6,022 por 10 a la 23. Se corresponde á mesma relación que había entre átomos e moléculas coa relación que hai de moléculas cos moles de átomos de cada unha das sustancias. Sabiendo, polo tanto, a relación que existe entre los moles de moléculas y los moles de cada uno de los átomos, xa vou a poder calcular en 3,06 moles de ácido sulfúrico cantos moles de hidróxeno, cantos moles de xofre e cantos moles de oxígeno hai, facendo simplemente as distintas reglas de 3 correspondentes. Que regla de 3 empregarei? A que me permite relacionar os moles de moléculas de ácido sulfúrico que cada unha desas especies. E así eu sei que un mol de moléculas de ácido sulfúrico contén 2 moles de átomos de hidróxeno, pois en 3,06 moles de ácido sulfúrico haberá X átomos de hidróxeno. Polo tanto, 3,06 por 2 dividido entre 1 me vai a permitir calcular os moles de átomos de hidróxeno que había en eses 3,06 moles, é dicir, en eses 300 gramos de ácido sulfúrico. Repetiremos este procedimento para os distintos átomos. Faremos o mesmo para calcular os moles de átomos de xofre e os moles de átomo de oxígeno, mantendo a relación 1:1 e 1:4, como veremos a continuación. Xa temos, por tanto, todos os moles de átomos que hai en eses 3,06 moles de ácido sulfúrico. Hai 6,12 moles de átomos de hidróxeno, 3,06 moles de átomos de xofre e 12,24 moles de átomos de oxígeno. Coñecendo a cantidade de mol que hai de hidróxeno, de xofre e de oxígeno, xa poderíamos calcular os gramos asociados a estos moles, que é o que me pregunta o exercicio. Me preguntaba gramos de hidróxeno, gramos de xofre e gramos de oxígeno neses 300 gramos. Pero eu sei que nestes 300 gramos xa hai 6,12 moles de hidróxeno, 3,05 moles de xofre e 12,24 moles de oxígeno. Que teño que plantexar agora? O que pesa un mol de cada unha destas sustancias. Pero sabimos anteriormente que un mol de calqueira sustancia, se san átomos, se san moléculas, coincide exactamente coa masa en unhas, pero pasando as sumas a gramos. É dicir, a masa dun átomo de hidróxeno, a masa dun átomo de xofre e a masa dun átomo de oxígeno son 1, 32 e 16 sumas respectivamente. Cal será a masa do hidróxeno, do xofre e do oxígeno, pero a masa molar? Pois exactamente o mesmo valor numérico, 1, 32 e 16, pero expresados en gramos. Polo tanto, xa sei a masa de un mol de hidróxeno, a masa de un mol de xofre e a masa dun mol de oxígeno. Simplemente terei que facer agora das distintas reglas de 3 relacionando a masa de cada unha destas sustancias cos moles, como veremos a continuación. Plantexaremos o exercicio para o hidróxeno e para o xofre e o oxígeno se farán exactamente igual. Sei que un mol de hidróxeno pesa 1 gramo, porque acabo de calculalo. Polo tanto, 6,12 moles de hidróxeno, que era o que había en 300 gramos de ácido sulfúrico, serán X, que neste caso serán 6,12 gramos de hidróxeno. Faremos o mesmo para o xofre e para o oxígeno. Xa temos, por tanto, a cantidade de hidróxeno que hai en 300 gramos, de oxígeno e de xofre, que, como vedes, prácticamente dá os 300 gramos se se suman as cantidades. Agora a pregunta é, moléculas de ácido sulfúrico que hai nestes 300 gramos de ácido sulfúrico ou nestes 3,06 moles de ácido sulfúrico, átomos de hidróxeno,
que hai nestes 300 gramos, o que é o mesmo en 6,12 moles de hidróxeno, que xa o calculamos, átomos de xofre que hai en 300 gramos ou en 3,06 moles de xofre, que xa o calculamos, e átomos de oxíxeno que hai en 300 gramos de ácido sulfúrico ou 12,24 moles de oxíxeno. Polo tanto, simplemente tenemos que buscar que factor de conversión ou que regla de 3 utilizar. E para eso, isto é moi sinxelo, porque sabemos cantas partículas hai en un mol, que ven por definición 6,022 por 10 elevado a 23 partículas. Será, por tanto, este dato que terei que empregar. Un mol de calqueira sustancia son 6,022 por 10 elevado a 23. Polo tanto, para o ácido sulfúrico serán moléculas. Un mol de ácido sulfúrico contén 6,022 por 10 elevado a 23 moléculas. Un mol de hidróxeno, como son átomos, contén 6,022 por 10 elevado a 23 átomos de hidróxeno. Un mol de xofre terá 6,022 por 10 elevado a 23 átomos de xofre. E un mol de oxíxeno, que son de novo átomos, tamén terá 6,022 por 10 elevado a 23 partículas, neste caso átomos. Polo tanto, xa faremos as tres reglas de 3, ou se quixéramos os tres factores de conversión, correlacionando a relación un mol con 6,022 por 10 elevado a 23 e empregando 3,06 moles de ácido sulfúrico, 6,12 moles de hidróxeno, 3,06 moles de xofre ou 12,24 moles de oxíxeno. Imos a comezar, por tanto, co ácido sulfúrico. Un mol de ácido sulfúrico, dado que unha molécula, conterá 6,022 por 10 elevado a 23 moléculas de ácido sulfúrico. 3,06 moles de ácido sulfúrico, que era o que teñamos en 300 gramos, serán X moléculas de ácido sulfúrico. 3,06 por 6,022 por 10 elevado a 23. Faremos o mesmo para o hidróxeno, para o xofre e para o oxíxeno, pero neste caso un mol de calquera destas sustancias non contén moléculas, sino que contén átomos. Sabemos, por tanto, que en 300 gramos de ácido sulfúrico temos 1,84 por 10 elevado a 24 moléculas de ácido sulfúrico, 3,85 por 10 elevado a 24 átomos de hidróxeno, 1,84 por 10 elevado a 24 átomos de xofre e, por último, 7,37 por 10 elevado a 24 átomos de oxíxeno.